tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto. Ya saben que este programa procura analizar la actualidad de Ferrol y comarca, pero ya saben que estos días quien manda son las elecciones al Parlamento Europeo. Este próximo domingo 25 de mayo estamos todos los ciudadanos llamados a las urnas para elegir las opciones que nos van a representar a partir de este 25 de mayo. Hemos ya hablado con algunos de los candidatos de los principales partidos que concurren a estos comicios y hoy tenemos la suerte de contar, en este caso, con la cabeza de lista del Bloque Nacionalista Galego para ese Parlamento Europeo, Ana Miranda. Buenas tardes, señora Miranda, gracias por acompañarnos. Hola, moi boa tarde, moitas gracias a vos por convidarme. Pues si hablamos de estas elecciones, señora Miranda, no sé si desde el BNG se percibe ese cierto desapego por parte de algunos ciudadanos, ¿no? Quizás que dicen que Europa les queda muy lejos, ¿no? ¿Cómo ve el BNG estas elecciones? Bueno, Europa é Galiza, e Galiza é Europa, non? Somos, por suposto, Europa por historia, por tradición, por cultura. Outra cousa é a Unión Europea, que como órgano de decisión política, despois da adhesión do 86, toma decisións por nós e toma, ademais, unhas decisións nas que Galiza contou moi pouco, xa dende aquela época. Decisións en materia naval, decisións en materia pesqueira, en materia agraria, decisións económicas, fundamentalmente, non? Agora estámoslo sufrindo todos os cidadáns cos recortes. Os recortes veñen producidos, primeiro, dunha situación, dunha crise, e segundo, unha situación de favorecer a economía especulativa e non a economía financiera e non a economía productiva. E, polo tanto, temos uns gobernos que aplican esas políticas de Bruxelas cando se recorta a sanidade pública, cando os labregos reciben todo o que é a PAC, cando a ría de Ferrol recibe axudas ou non por parte da Unión Europea, é Europa tamén. E, polo tanto, é moi importante estar ali, é moi importante ter voces galegas que falen por un e que falen do país e que defendan os temas. ¿Se puede decir, por tanto, señora Miranda, que las decisiones que se toman en el Parlamento Europeo afectan más de lo que pensamos en el día a día de los ciudadanos? Sí, afectan as decisións de Bruxelas, en xeral da Unión Europea, tanto da Comisión como do Parlamento, como do Consello, das tres institucións, as decisións de Europa, non? En definitiva, afectan o 80% da legislación que se aplica hoxe en día. Fálese, pois, de normativas en materia eléctrica, de normativas en tema medioambiental, fálese dos residuos, fálese de normativas referidas á política pesqueira, fálese do veto ao sector naval. Polo tanto, son unhas eleccións moi importantes, porque hoxe en día a maioría da legislación que se aplica por parte do Estado xa ven de Bruxelas, que yo digan senón aos preferentistas ou aos emigrantes retornados. Entón, é moi importante estar ali, dende logo. ¿Teme el BNG, señora Miranda, que haya una cierta o bastante abstención el próximo día 25 de mayo? Sí, por eso estamos chamando a movilización, porque vemos que os grandes partidos que se reparten sempre poder entre PP e entre Partido Socialista están sempre repartíndose o poder de decisións importantes, e aquí o naval foi paradigmático, non? Entón, eles teñen un bipartidismo repetitivo españolista de repartirse os gobernos e o poder, pero con solucións idénticas. E entón, eu creo que, sobre todo por parte do partido que está no goberno neste momento, no Partido Popular, hai moi poucas ganas de que a xente participe nestas eleccións, porque imagino que temen que haxa un pau, que haxa unha resposta negativa ás políticas de recorte que están aplicando. Nós estamos vendo que, por iso que non hai apenas información nos medios de comunicación, que se nos recorta na televisión pública os tempos de intervención ao BNG, foi clarísimo, e vemos que non se quere concienciar para falar da importancia que ten Europa. E nós estamos chamando a movilización para decir os temas galegos, ímolos defender como galegos, ali no Parlamento Europeo, unha forza que sempre estivo coherentemente, sempre tivo coherencia no que fixo. En cambio, eles podría poñer moitos exemplos de cousas que non fixeron en favor do país, chámese o sector naval ou o sector pesqueiro. Analizaremos esos sectores posteriormente, pero me gustaría conocer un poco en profundidad, ¿no?, el programa electoral con el que concurre el Bloque Nacionalista Galego a estas elecciones, ¿no? Sí, nós concurrimos con tres ideas básicas. A primeira é defender os intereses galegos en Europa, nunha Europa que decide moitos temas que afectan ao país, que afectan a Galiza,
Eso significa decidir e defender os intereses galegos cando na maioría das veces se decide contra nós. En segundo lugar, unha posición de defensa doutra Europa, con unha crítica bastante intensa a esta situación actual da Unión Europea que recorta dereitos, que prefire rescatar bancos que rescatar persoas, unha Unión Europea que está basada en implantar multas aos países do Sul para fundamentalmente para que paguen a débeda, e unha Unión Europea que non está tendo en conta os povos, que está tomando decisións no Consello en materia de política pesqueira por nós. Como é posible que se nos deixe na cuota da xarda, que se nos deixe con 3.400 toneladas e que haxa outros estados que multipliquen, por exemplo? Ou como é posible que na política agraria común, nos que somos un país leiteiro, que se nos deixe tamén no vagón de cola? Xa non falo de infraestructuras, xa non falo do saneamento das rías, que estamos vendo como tamén hai aí unha conveniencia. E por último, o terceiro aspecto é que nós facemos unha proposta en positivo para defender outra Europa e para defender unha Europa que teña en conta as persoas, que teña en conta as realidades nacionais, e unha Europa que non nos recorte dereitos ni liberdades. Vemos como hai unha involución, como hai un avance dos populismos, e iso é as liñas básicas. Fundamentalmente, defensa dos sectores productivos, defensa de que Galiza teña voz propia e unha crítica a esta Unión Europea actual que prefire rescatar o sistema financiero, que é o mesmo que provocou a crise e que nos fai pagar a cada cidadán pola crise que provocaron outros, en lugar de estar cos povos e coa xente que peor está padecendo neste momento a situación económica, e vémolo nas 653.000 persoas que no noso país están en risco de exclusión. Apuesta, por tanto, el BNG por un cambio de modelo de Europa en estas elecciones. Totalmente, un cambio de modelo. Con esta Unión Europea actual, con estos tratados, non funciona. Porque non funciona porque estáse facendo unha Europa excluída e, por outro lado, unha Europa que é a que impón as reglas, que sería Alemania, Francia e os países do norte. En cambio, nós, como Galiza, primeiro, estamos doblemente excluídos. Excluídos pola Unión Europea, nas decisións que toma en materia pesqueira, por exemplo, e excluídos tamén polo Estado, porque cando aplica as políticas europeas nos exclúe doblemente, non? Entón hai unha doble exclusión. Pero ao mesmo tempo, nós xa fixemos esta crítica dende hai moitos anos. Anunciamos que iba a haber un problema, porque a adhesión foi moi mal feita polo Partido Socialista e logo executada fundamentalmente polos gobernos tanto socialistas como do PP, e nos anunciamos que estaba índose a un camiño moi monetarista, en lugar de apoiar a economía productiva, de apoiar a industria, de apoiar a sectores como o naval, que teñen posibilidades, futuro, que poden vertebrar comarcas, de apoiar o sector rural e de apoiar a economía productiva en xeral, como fan os países normales. Aquí o que aconteceu foi que se apoiou a economía especulativa, máis ben a especulación pura e dura, non? Apoiouse o cemento, apoiouse a financiación de infraestructuras, pero non a economía local, non o comercio, o pequeno comercio, non se apoiou pois aos autónomos. E eu creo que hai que escoller modelo. Nós escollemos un modelo de proximidade, un modelo industrial, un modelo que vertebre o territorio co rural, un modelo que faga que o noso país, que ten moitas, que é rico, non este empobrecido por estas decisións. E a nosa Europa é unha Europa que defende os dereitos como nación, que defende os dereitos sociais, e tamén unha Europa que teña moi en conta que no mundo no que vivimos hai que ter un sentido humanitario tamén, un sentido de que primeiro son as persoas, logo son os negocios, non? E non como se está facendo, que as persoas pouco importamos nas decisións europeas que están prácticamente influídas polos lobbies, con estados que lle dan a cara aos seus cidadáns, como no caso español, que prefiren ir a Bruxelas e negociar en contra dos intereses galegos, como acabamos de ver. E nós sí queremos unha Europa que teña
competencias realmente que respeten a Galiza como país, pero non é con estes tratados, non é con este sistema actual. E esa foi a nosa crítica tanto no 92 como no 97, no 2004, co tratado e tamén no 2009. E, polo tanto, pensamos que se pode construir de outro xeito e hai moitas voces. Nós somos 65 millóns de europeos que pensamos isto, de partidos nacionalistas, de esquerda, que pensamos que temos dereitos como nación e que non queremos que ninguén decida por nós. Hablaba antes, señora Miranda, de las personas en riesgo de exclusión social. ¿De qué manera se podría trabajar o qué propuestas se deben llevar al Parlamento Europeo para, digamos, trabajar por estas personas, ¿no? As propostas principais é que o primeiro obxectivo dos fondos de cohesión ten que ser a loita contra a pobreza. Non é lóxico que nun país como o noso haxa xa máis de 100.000 persoas que non entran nos seus fogares nen un euro. Non é lóxico que haxa 653.000 persoas en risco de exclusión, nin tampouco é lóxico as cifras que daba Caritas hai pouco de 80.000 nenos e nenas sen nada, sen acceso a unha educación mínima, a uns recursos mínimos, as cousas que un neno, que unha nena debe de ter para ter unha infancia feliz, non? E neste momento hai máis de 80.000 nenos que están nesta situación. Non podemos orgullecernos de ser un país avanzado se permitimos que neste noso país haxa bolsas de pobreza deste calibre, non? Que non son poucas. En Ferrol falábase de 10.000 persoas en risco de exclusión. Por exemplo, en Vigo, alrededor de 20.000. Noutras cidades depende moito como actúen os concellos, como nos nosos concellos estamos, nos concellos nos que goberna o Bloque, estamos dando axudas sociais para evitar que se reduzan esas axudas que formaban parte da dependencia e que neste momento están sendo retiradas, non? A Risga está, pois, 9 meses de retraso, está tendo 9 meses de retraso, se están quitando axudas a comedores escolares, hai unha baixada das prestacións sociais que debe de ter un goberno que se caracterice por un fin social, non? Entón, nós o que queremos que se faga de loita contra a pobreza e a exclusión social, que é unha exclusión laboral tamén, porque a exclusión social vai unida á exclusión laboral e unha cousa leva a outra. Nós o que queremos é que eses fondos de cohesión, eses 3.000 millóns de euros que van a vir para Galiza entre 2014 e 2020 e que, por certo, perdemos 3.000 millóns e Feijóo deunos como un triunfo, queremos que vayan para a loita contra a pobreza como prioridade. E iso faise a través do Fondo Social Europeo, do Fondo de Axuda aos máis necesitados. E creemos que neste momento é a prioridade do país, porque de 2.800.000 ter 653.000 persoas en risco de exclusión é sinónimo de ser unha sociedade moi pouco avanzada e hai que combatir esas bolsas inmediatamente. Hablaba antes de ese ámbito laboral, sin duda el paro, el desempleo es un problema que preocupa a mucha gente en este país, no es una excepción. En ese sentido, en el ámbito del desempleo, ¿de qué manera el BNG cree que es lo más adecuado? ¿Qué herramientas se pueden emplear, ¿no? para luchar contra el paro? En primeiro lugar, volto á idea de antes, non? Que escoller entre economía productiva e deixar de lado a economía especulativa, a economía basada simplemente nas transaccións financeiras como fin e como apoio por parte dos gobernos. Nós queremos que se invista en creación de emprego e iso faise apostando primeiro por un programa de acción juvenil de garantía na creación de empregos para a mocidade, evitando esta masacre da emigración. Non é lóxico que está acontecendo que máis de 100.000 mozos e mozas estén abandonando o país, índose a outros lugares de Europa, incluso de América Latina, tamén de Australia, para, sendo a xeración profesional máis formada e asistindo a unha verdadeira fuga de cerebros no noso país que xa dela alerta a Comisión Europea. En segundo lugar, nós creemos que hai que investir en que Galiza teña un sistema público, de unha banca pública que aposte por ese tecido productivo e que as axudas que veñen de Bruxelas, ese famoso rescate que foi un rescate en toda regla e que viu para salvar o sistema bancario, que vayan para a creación de emprego precisamente. Nós tamén propomos unha renda social europea
para que garanta os mínimos ás persoas, con independencia de si teñen prestación de desemprego ou non. Propoñemos sanidade universal. É algo que estaba conseguido e que nestes momentos xa se pon en dúbida. Se hai unha persoa inmigrante que viva en Galiza, non ten a sanidade universal nin gratuita, pero que o problema é que se deixas de cotizar, tamén aí, pasado un período, tampouco tes ese dereito, esa prestación. Tens que estar censado no lugar. Nos propoñemos educación gratuita, pública e gratuita. Nos propoñemos que exista vivendas, as vivendas que son nos casos de desahucios, de desahuciamentos, os bancos quedanse con esas vivendas, unha traxedia para moitos miles de cidadáns. Esa bolsa de vivendas nos propoñemos que exista un parque de vivendas públicas posto ao servizo das persoas máis excluídas. Vivenda, dereitos sociais, dereitos educativos e sanidade para todo o mundo. E iso é algo tan básico que estaba adquirido e que estamos indo a un atraso en Europa nestes momentos precisamente por esas políticas especulativas en lugar de apostar por ter unha vida digna e por ter unha situación que te permita desenvolverte como persoa, non ter que emigrar. E logo o que apostamos é pola inversión, polo investimento nos sectores productivos. Nós temos uns sectores productivos que teñen moita experiencia, moita cualificación, que teñen, ademais, potencialidades, que simplemente ven limitada a súa capacidade de medre, que ven limitada a súa capacidade por vetos, non? Xa sexa o veto na construcción naval, na industria auxiliar, tamén, o veto en todo que o sistema relacionado co mar, xa sexa no sector marisqueiro, no sector pesqueiro, extractivo, no sector da transformación, no sector da conserva, está moi ligado a normas da OMC, moi presionado por vetos a producir, e tamén no mundo do agro. Xe mesmo estábamos en Feiraco, comentaban as limitacións que existen no tema da volatilidade dos prezos. Entón, nós queremos algo tan básico como producir, como que se nos permita producir. Se se nos permite producir, hai traballo. Se hai traballo, hai vida. E se hai condicións sociais e hai vida digna, porque o que queremos é que haxa vida digna para todas as galegas e os galegos, non? Galegos e galegas para nós son quen vive aquí. Aquí non hai etiquetas de nacionalidade, nin de orixe, nin de pertenza. Quen vive aquí. Quen vive aquí, que se sinta galego e, por suposto, a xente da diáspora. Entón, é tan fácil como que non existan vetos, que non existan discriminacións a producir. Algo que está funcionando en outros países onde, como Holanda, non hai vetos para a construcción naval e nós estamos sofrindo un veto que se prolonga máis de 30 anos e que nun momento de crise que había que poñer estes activos da ría de Ferrol a producir, pois o que se está facendo é encorsetalos aínda máis. Ahora que habla del sector naval, señora Miranda, le quería preguntar cómo ve el presente del naval en la comarca de Ferrol y qué propone el BNG, además de ese levantamiento del veto para el sector naval aquí en la ría. Sí, nós estuvemos sempre ao lado do sector naval de Ferrol, aquí, en Madrid, no Parlamento Europeo. Xa Camilo Nogueira, cando foi diputado no ano 99, a primeira iniciativa que realizou foi en relación co veto e en relación co sector naval. En 2004 estuvemos de novo insistindo na limitación á capacidade productiva da ría de Ferrol, e de Navantia Fene en concreto, de Fenestán, e logo estivemos presentando iniciativas aquí en Madrid e no Parlamento Europeo constantemente. Nós somos moi conscientes no bloque da limitación que se produce a esa capacidade productiva e da situación de discriminación. E nese sentido, defendemos en Bruxelas, mesmo co comisario Almunia, con que me reunín hai 2 anos, que remate o veto, que se dé a posibilidade de que unha vez rematado ese veto xa a fins deste ano, que compitamos en condicións de igualdade. E logo que non queremos as discriminacións de campaña electoral dos últimos días. Primeiro, unhas discriminacións de anuncios de barcos, barquiños, diría eu, para Ferrol, mentras se lle dá aos grandes gaseiros a Cádiz, non? É unha discriminación e veíamos, bueno, pois que onte o presidente marchaba para Andalucía a facer campaña electoral, o presidente Feijóo, en lugar
de estar onde hai que estar, quedando a cara por este país e loitando para que Ferrol teña carga de traballo. A primeira iniciativa que vai presentar o BNG no Parlamento Europeo é o levantamento inmediato do veto sen que se espere a fin de 2014, pero cun plan estratégico de investimentos na ría de Ferrol. Isto imos mandar ao novo comisario ou comisaria de pesca e ao novo presidente da comisión. E a desgracia é que cando o BNG recuperou a volta ao Parlamento Europeo en 2009, nese escano compartido que tivemos, a primeira iniciativa foi a mesma, e que 5 anos despois teñamos que voltar a presentar a mesma iniciativa, cando aquí o PP non fixo nada, nestes anos, incluso votamos cousas no Parlamento de Galicia dunha maneira e chegaban a Madrid e cambiaban de voto, non houve unha coherencia. Nós o que vamos facer é voltar a presentar a situación da ría de Ferrol, que se levante o veto, que haxa un plano de investimentos e tamén o dique flotante, que aínda outro día o comisario Almunia respostoume nunha iniciativa parlamentar, decíanos na resposta dada ao BNG que non había comunicación oficial do goberno aínda do dique flotante. Como a estas alturas non se enviou a solicitude expresa. Nós queremos dique flotante, queremos carga de traballo para Navantia, e sobre todo a superación dese veto á construción civil naval, e que se poida construir tamén barcos de tipo civil, e nós o que pedimos é que se remate con esas tasas de desemprego. Hai que, por calquera esquina, por calquera rúa, vemos como está Ferrol, vemos como non hai investimentos por parte do Estado, unha discriminación manifesta un ano tras outro, e iso tamén influe na capacidade productiva da ría, porque se non hai investimentos, se non hai saneamento da ría, pois tamén estáse deixando de producir na ría de Ferrol no eido pesqueiro, non? Le quería preguntar antes de finalizar, señora Miranda, le quería dar la oportunidad, ¿no?, de que se dirija a los telespectadores y les diga pues los motivos por los que se debe confiar el próximo día 25 de mayo en el Bloque Nacionalista Galego frente a otras opciones políticas, ¿no? Pois diríxome ás persoas de Ferrol, ás mulleres e homes que estades sofrendo as consecuencias desta crise, que estades vendo como se nos limita a capacidade productiva de Ferrol. Diríxome a vos para pedirvos o apoio para o BNG, porque é o equipo da casa. Tamén para pedirvos o apoio para o Bloque, porque o Bloque deu a cara en Bruxelas, mentras non nadaba nin o PP, nin o Partido Socialista, polo levantamento do veto á construción civil, xa Camilo Nogueira e despois nesta última etapa. E tamén porque estuvemos pelexando estes anos para que houbera un plan estratégico de investimentos para a ría de Ferrol. Tamén loitamos polo saneamento da ría, traendo esa misión de investigación e pelexando en Bruxelas para que o saneamento da ría este feito e que poida ter unha recuperación da capacidade productiva da ría, que se poña a crear postos de emprego. O que non é lóxico é ese 32% de desemprego nunha comarca que ten potencialidades, riqueza, e que ten un sector naval que é dos máis importantes de Europa, pero que se ve limitado porque non se lle deixa producir. Pues Ana Miranda, candidata del Bloque Nacionalista Galego al Parlamento Europeo, muchas gracias por haber estado aquí esta tarde con nosotros. Pues moitas gracias a vos por la oportunidad de vir a esta magnífica tele. Ha sido un placer, gracias, y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí cada día detrás para un poco hacerles llegar esta actualidad, y ahora ya saben que la actualidad está marcada por esas elecciones al Parlamento Europeo. Seguiremos aquí conociendo más propuestas de otros partidos políticos. Le agradecemos como siempre que hayan estado ahí y volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto. Ya saben que nos pueden seguir en internet también en esa web tvferrol.es. Hasta luego, buenas tardes.